Se durante un voo con Iberia botan un ollo do seu catálogo de produtos poderán ver que hai uns doces con melatonina á venda que, ademais de saber ben, non teren azucre e axudar a conciliar o sono de xeito natural, son 100% galegos. Chámanse mininolas e están revolucionando o concepto das gominolas. Despois de anos emigrados en Chile, Mercedes e Jorge abriron a primeira tenda de todo o país de gominolas porque ali non había. Chegaron a ter 25 locais. A lei contra a obesidade infantil levounos a ofrecer un doce baixo en calorías. Hoxe, xa en Galicia, estamos en Nigrán, son os donos da empresa Minimelis que fabrica estas mininolas con vitaminas ricas en fibra e froitas, sen azúcar, sen gluten e sen lactosa, e 100% galegas. Tiñamos varias dúbidas ao principio de se separarnos totalmente do mundo da golosina e ser solamente suplementos, pero realmente non. Realmente nós somos golosinas, e a golosina o que queremos que sexa é un método de transporte, un vehículo para eses principios activos que poden xerar unha saúde preventiva. Son moi ricas, e a quen lle amarga un dulce. Desde o 1 de decembro de 2024, as mininolas con melatonina, que axudan a dormir, un dos tantos produtos que cociñan dende Minimelis en Nigrán, están xa nos catálogos de todos os voos da aeroliña Iberia. É mellor sitio que un avión con un voo moi largo para poder axudar a xente e que teñamos todos voos máis tranquilos e relaxados. Eso era como, parecíame que podía ter moito sentido. Iberia validou as golosinas e empezamos a poder vendelas porque véndense nos voos. A verdade é que foi un sono porque foi algo que loitamos moito e cando eres pequeno non é tan fácil que te escoiten. O corazón de Minimelis é o seu laboratorio galego, químicos, biólogos, enxeñeiros industriais que buscan a mellora das receitas dos doces do futuro, suplementos que saben ben e son saudáveis.